creemos que é importante comprar e gastar, e máis de cara a estas fechas que se aproximan, nos nosos comercios e facer consumo pois, nos nosos veciños. Por qué? Porque, ao fin e ao cabo, toda esa riqueza vai repercutir de algún xeito outra vez en nós. E porque eso significa que seguiremos tendo un comercio vivo e que non vai a seguir desaparecendo como o fixo ata da hora. Dende a agrupación nacionalista botan en falla o desenvolvemento de campañas a nivel institucional, polo que demandan do Concello a realización de actividades de promoción do comercio e das empresas locais. É unha campaña dentro das nosas posibilidades, é unha pena que no que levamos de, bueno, non sei se chamalo o goberno ou desgoberno, máis ben, do PP, nunca houbera unha intención real por parte da institución local de realizar unha campaña, por moi pequena que fora. Nesta liña, a responsable comarcal aboga por promover o asociacionismo para manter vivo o tecido empresarial local como factor de creación de emprego e dinamización económica. Estamos falando de empleo, estamos falando de que a xente se queda a vivir porque ten posibilidades de ter un recurso laboral en proximidade. E estou facendo unha reflexión agora, mentre interveñan os nosos compañeiros, que hai que voltar ás asociacións de empresarios. Eso que algúns, que agora son actuales alcaldes do Partido Popular, defendían cando estaban na bancada contraria e que logo arruinaron. Hai que defender aos empresarios, aos pequenos autónomos, porque é certo, vai nosa vida en ter empresa e en ter empleo. Mas é certo que temos que volver a ter o ánimo suficiente como territorio para que estas asociacións de empresarios volvan a estar vivas.